E unha última cuestión que está tremendamente de actualidade e que quería comentarvos, pois ten que ver co colapso do tren no eixo atlántico. Según coñecemos hoxe, foron 48 as cancelacións que se viviron onte na rede ferroviaria no eixo atlántico. Dígase que isto foi paralizada na súa totalidade o tren na provincia. Este é un feito grave, o cal obriga a dar cumplidas explicacións de inmediato por parte dos voceiros dos gobernos e dos responsables de transporte, por moito que este motivado polo tren de borrascas que estamos a sufrir, porque o que é injustificable é que por parte do Goberno Central non se articulara ningunha alternativa para que os centos de milleiros de viaxeiros puderan chegar a destino. Dixo, e cito, Óscar Puente, o tren vive en España o mellor momento da súa historia. Repito, o mellor momento da súa historia. Sabíamos que o ministro era incapaz de xestionar a realidade das infraestructuras en España, pero queda demostrado que ao mellor o problema é que el non viva na realidade dos milleiros de usuarios que cando van a empregar as infraestructuras ferroviarias pois atopan con que hai un sinfín de incidencias, xa sexa na Rede Nacional de Estradas, autoestradas ou tamén no ferrocarril. Aquí creo que isto non soporta xa ningún chascarrillo máis, nin ningún tuit que poida demostrar tanta incapacidade por parte do ministro Óscar Puente. E pola miña parte, era o que tiña a ben trasladar, e non sei se hai algunha pregunta a formular. Si, é unha circunstancia grave, donde van 5 días donde está esta carretera cortada de titularidade do Goberno de España, e eu creo que aquí pois, habría que dar solucións de outro tipo. Non se concibe que, insisto, haxa 5 días donde haxa un peche dunha estrada vital para Marín, na parte que corresponde ao Porto, a cidadanía que ven a Pontevedra a desplazarse, a traballar, unhos colapsos que non se poden producir. Sei que están tendo unha reunión desde as 11 da mañán e espero que aporten solucións e alternativas por parte do Goberno de España a efectos de provocar melloras que sí, hai inclemencias de tempo, pero eu creo que hai solucións e ten que haber alternativas. A vos. Bueno, chicos, buen fin de semana.